Os ratos de lonxe de todo. Ola, amigas e amigos, que tal estades? Eu estou hoxe moi contenta de estar aquí con todas e con todos vos a través da liña nesta biblioteca de Durán Loriga. E estou moi contenta tamén porque hoxe ven comigo o meu irmán Pillo. Sí, eu tamén estou moi contento de estar hoxe aquí na Bocateca de Durán Loriga. Así que podíamos facer unha festa con moitos bocatas. E dalle cos bocatas, como que bocateca? De bocateca nada, Pillo, estamos nunha biblioteca, na biblioteca de Durán Loriga. E na biblioteca non hai bocatas, hai contos, iso que hai? Vaya. Ben, pois sí, amigos e amigas, e tamén estou hoxe moi contenta porque xa estamos na primavera. E dentro de pouco xa chega o verán, e como chega o verán... Amigo verán, encántame tamén, porque nós sempre facemos algunha viaxe. Sí, claro. Carolina, onde imos esta vez? Este non se entera de nada, A ver, Pillo, xa falamos na casa. Este ano imos facer unha viaxe moi especial, porque imos facer o Camiño de Santiago, xa que estamos no Xacobeo 2021. O día 3 de xuño colleremos un tren que nos levará a Francia e dali poñeremos rumbo para Santiago de Compostela. E no Camiño de Santiago hai bocatas? A ver, no Camiño de Santiago hai albergues das peregrinas e dos peregrinos. Eu nunca comín albergues tan ricos. Pero, Pillo, como vas papar un albergue? Os albergues non se comen. Ai, mi madriña. A ver, Pillo, os albergues son sitios como bares, sí, onde sí, supoño que sí que haberá bocadillos, claro. Ah, vale. Ben, pois, a cousa será a seguinte. Desde Francia camiñaremos durante 2 meses ata chegar a Santiago de Compostela. Dixeches 2 meses? Sí, dixen 2 meses. Dixeches 2 meses? Sí, dixen 2 meses. Ah, non, eu mellor fago o camiño en autobús. Non, diso nada, Pillo. Ti fas o camiño andando como o resto. É que eu pensei que serían 3 ou 4 días. E camiño durante 2 meses vou acabar moi canso. A ver, Pillo, non desesperes tanto, que ademais se me ocurriu unha idea xenial para non cansar. Facer o camiño en autobús. E dalle de autobús, non, andando, Pillo, hai que facelo andando. Ocurriuseme unha idea xenial, porque resulta que podemos cambiar o xeito de andar por cada día da semana. Así xa non cansamos. Pero... Nin pera. Non. Así que, Pillo, prepárate para camiñar, sí. E comezaremos andando ao estilo de Furibundo, que Furibundo camiñaba así, mirade. Apoiaba o pé esquerdo con forza só no calcañar. Despois levantaba os sombreiros ata as orellas e pegaba un pequeno chimpo e ia avanzando. Chimpo e chimpo. Ui, e quen era ese tal Furibundo e por que camiñaba así? Gústame moito e alégrame moito que me fagas esa pregunta, Pillo, porque Furibundo é o protagonista deste conto que se titula O home que inventou unha maneira de andar e que escribiu Xavier Pé do Campo. Oi, que debuxos máis bonitos ten! Pillo, estáse me ocurrindo unha idea. Por que non sentas e escoitas a historia de Furibundo? Que che parece? Vale. E podo ir mirando as ilustracións de paso. Iso mesmo, claro, e vos tamén, amigos e amigas. Ides agora a escoitar a historia de Furibundo. Ben,
Furibundo era o rei de medio mundo, porque do outro medio era Eleuterio. Furibundo era coñecido polo seu mal xenio, tiña moi mal carácter, moito. E ademais diso, parece ser que non era moi listo, ou iso ou algo despistado. Por exemplo, cando Furibundo tiña sede e ia beber un vaso de auga, esquecía que para beber ao xeito hai que apoiar o vaso no beizo inferior. Furibundo non facía así, apoiaba no beizo superior e cando emborcaba o vaso caíalle toda a auga polo queixo e despois baixaba todo por aquí e chegaba ao seu bandullo e no seu bandullo facía así como unha parábola e caía ao chan como unha fervenza. Enchoupaba todo e non bebía nada. Sí, este era Furibundo. Ben, Furibundo un día quixo entrar no salón do palacio. Era un salón moi grande, porque as cousas no palacio son grandes. A porta era unha porta moi grande para entrar no salón do palacio. Así que Furibundo meteu primeiro de todo a cabeza. Ao abrir a porta, a cabeza, despois de meter a cabeza, meteu o pé esquerdo, e despois de meter o pé esquerdo, meteu o seu grande bandullo. E como tiña moi mal xenio e quería que todo o mundo se dera conta do mal xenio que tiña, colleu e con forza mandou un portazo na porta, e a porta fixo catacroc, catacroc. Foi o ruido que fixo a porta ao bater contra o pé dereito de Furibundo, porque Furibundo esqueceu que aínda non metera a perna dereita no gran salón do palacio. Ai, mi madriña, o dano que lle fixo a Furibundo aquel golpe, e betou un berro tal que así, mirade. Tal foi aquel berro de Furibundo que despois de 5 anos de seca conseguiu abrir todas as fontes, ríos e regatos do reino, que empezaron a botar auga a cachón. A verdade é que ninguén fixo caso a aquel berro de Furibundo, porque todo o mundo sabía que tiña mal xenio e ninguén o quería ir probar cando o sacaba. Así que Furibundo, aínda máis enfadado porque ninguén lle facía caso, botou outro berro ben potente tal que así, mirade. Tal foi así, tal foi a forza daquel berro, que abriu as fontes, os ríos e os regatos do outro medio reino, do reino de Eleuterio, que era o outro medio mundo, tamén despois de 5 anos de seca. Aí sí, aí xa empezaron a aparecer mordomos, lacayos e algúns mandamases a ver que lle acontecera ao rei Furibundo. Cando viron aquilo, decidiron leválo ao cuarto real e ali deitalo na cama real. Decidiron quitarlle o zapato, e despois do zapato o calcetín. A Furibundo magoulle tanto aquela cousa que botou outro berro potente. Tal foi aquel berro que abriu a ventá do cuarto real e mesmo a un mordomo que estaba ali, apampado, coa boca aberta, fendeulle o mesmísimo ceo da boca. Que isto de aquí? Ben, que pasou? Cando lle sacaron aquel zapato e aquel calcetín, víronlle a deda gorda do pé dereito. A deda gorda do pé dereito estaba grandiña e redondiña e moi coloradiña. Era case como, sí, nin sen case, era un tomate deses que con 4 xa fas 1 quilo. Así que decidiron chamar ao médico. O médico chegou, observou a deda do pé dereito de Furibundo e dixo o seu diagnóstico. O seu diagnóstico foi o seguinte: ben, a deda está hoxe así, mañá poñerase morada, a uña ao día seguinte estará negra, despois caerá e, dentro de nada, en 4 ou 5 días, xa poderá facer vida normal, todo volverá á normalidade. O médico non acertou ningunha, porque pasado un mes, Furibundo ainda seguía deitado na cama e aquela deda gorda do pé dereito xa non era un tomate deses que con 4 fas 1 quilo, non, era un tomate deses que con 2 xa fas 1 quilo para unha ensalada ben boa. Sí, Furibundo seguía aí magoado e seguía desde cando en vez laiándose con forza e molestando a toda a corte. Non sabían que facer, así que decidiron chamar a todas as zapateiras e zapateiros do reino. Acudiron, empezaron a facer deseños, debuxos, cortaron solas, biqueiras, coiro e non daban coa solución. Mesmo houbo un zapateiro que decidiu facerlle
un furado na punta do zapato para que sacase a deda gorda do pé dereito. A verdade é que algo lle aliviou, pero Furibundo non estaba contento con aquela solución. Non, porque resulta que aquela unlla negra que tiña na deda gorda semelláballe un ollo que lle miraba en viso e non lle gustaba nada. Así que un día apareceu un zapateiro que viña doutro reino, o reino de Eleuterio, que é outro medio mundo. A ver, a Furibundo, como é lóxico, non lle gustaba nada que viñera doutro medio reino, doutro medio mundo, do reino de Eleuterio, non. De feito, a Eleuterio sempre lle chamaba Pasparalán ou Tumbagacarrigas ou algo así, cousas que non sei o que significan, pero está claro que non significan nada bo, non, non. Ben, o zapateiro que viña doutro reino, doutro medio mundo, deu coa solución. Sí, amigas e amigos, sí, pillo. Resulta que se lle ocurriu unha idea genial. É que agora mesmo ides ver, xa veredes. Non tardo nada, pillo. Gardade un momento aí que xa veredes a solución que se lle ocurriu ao zapateiro do reino de Eleuterio. ¡Tachán! O que fixo este zapateiro foi poñerlle xusto no furado por onde saía a deda gorda do pé dereito un balón de fútbol. Buah! A Furibundo encantoulle a idea. Estaba moi contento co seu novo zapato. Mirábao e sentíase orgulloso. A verdade é que decidiu levantarse. Aínda lle magoaba un pouco aquela deda gorda. Aínda estaba algo hinchada. Aínda estaba entre coloradiña e morada. Pero Furibundo decidiu empezar a facer vida normal. Como lle magoaba cando apoiaba o pé dereito no chan ao andar, decidiu buscar un xeito no que lle magoase menos, que fora así o seguinte, mirade. Levantaba o pé esquerdo, apoiábao con forza no chan só o calcañar, despois levantaba os ombreiros ata as orellas, e collía un pequeno impulso e con ese pulso daba un chimpo e bimba! Así avanzando, chimpo a chimpo a chimpo. Ao principio a xente, sobre todo a xente do palacio, miraba extrañada, pero despois, ao pouco, decidiron andar ao xeito de Furibundo. Sí, así que non era raro ver a Furibundo cunha corte de ministras, ministros e mandamases ali, seguindo a él e facendo o mesmo xeito de andar, imitando a Furibundo. De ali a pouco, moita xente do reino decidiu imitar o xeito de andar de Furibundo. Era unha tendencia moi importante. É certo que se vía moita xente camiñando como a Furibundo, algunhas persoas levaban balón na punta do zapato, outras non, pero todas ao mesmiño xeito de Furibundo, cuspidiñas a Furibundo. E colorín colorado, despois hai outra historia que conta que nun banquete real un neno estaba debaixo da mesa e viu un balón de fútbol. E cando viu o balón de fútbol colleu delle unha patada espectacular. Ben, pero iso é outra historia na que non nos imos meter. Agora sí, colorín colorado, este conto xa está rematado. Moi ben, Carolina, gustoume moito. Grazas, pillo, sabía que che ia gustar. A verdade é que é un conto moi bonito e ten unhas ilustracións preciosas, Sí, porque o ilustrador é moi bo. É Xosé Cobas, é un gran ilustrador. Si, mirade aquí, e cando quere beber o vaso d'auga e pono no beizo de arriba e caille todo polo bandullo e pola cara, e aquí é cando pilla a deda do pé coa porta, mirade o zapato que lle fixeron con forma de balón. Gustoume moito. É que é un conto moi chulo. Grazas, Carolina. De nada. Moi ben. Entón, comezaremos a nosa viaxe andando como Furibundo. Sí, o xeito de Furibundo, xa vixes como era. Sí, pero e cando cansemos? Pois cando cansemos buscaremos outro xeito de andar. Podemos inventar, como dicía antes, un xeito de andar por cada día da semana.
Oi, eu sigo pensando na idea do autobús, Déixate de autobús, pillo. Imos facer o camiño andando. E se o facemos en taxi? Dalle. Non, pillo, andando. En patinete? Andando. E pillo, a ver. Eso é imposible, non imos chegar nunca. Pillo, non te desanimes, veña, pillo. A ver, pillo, non te veñas abaixo. Mira, pillo, xa sei. Mira que paso. A nena deste conto, a protagonista deste conto, desde a azotea, mira a xente que pasea. Mira, xa verás, mira. Desde a azotea, miro a xente que pasea. Vistos desde arriba é xente ben divertida, pero cando os ves de cara van tesos como unha vara. Por exemplo, está a xente que vai, pois, así, están o clan dos apurados, sí, e despois están os que van a ritmo lento, que é o grupo dos pachorrentos. E logo está aquela xente que vai en romase como se foran formigas de viaxe. E despois hai daquela xente que se move extrañamente, como por exemplo a muller que ten andares de serpente. Ai! Ou, atención, o home que rebota, ou a nena que ten a perna rota. Si, se podemos andar de calquera xeito, é posible xogar con máis proveito. Imposible, non imos dar feito. Que si, pillo, non te poñas así, non te me veñas abaixo, pillo. Nunca, xamais, nunca. Non, pillo, pero a nena do conto di que... Imposible, totalmente imposible. A nena do conto... A ver... Como podo eu camiñar durante 2 meses sen levar bocatas? E se levo bocatas, cantos le... Hola, pillo. Quen me chama? Son eu, a nena do conto, e quero axudarche. Hola, pillo. amiga, que tal? Hola, pillo. Se podemos andar de calquera xeito, é posible xogar con máis proveito. Hai moitas maneiras de andar para divertirse e non cansar. Daquela eu acordei inventar 7 xeitos de andar e cada día mudar. Queresme axudar? A ver, a min 2 meses camiñando non me parece normal, Veña, pillo, anímate, veña. Vale, Queresme intentareno. seguir, pillo, sí. Veña, ven, un aplauso para pillo. Dale. Aplaudídelle. Ven, pillo, pois primeiro o luns. É un día especial, é o tal. Haberá que ir marcha atrás. De recú, vaise mellor. Veña, agora ti, pillo, proba. Andar de recú. Eso como é? A ver, pillo, teste que poñer de Q, porque é de recú, é dicir, dar volta, mirar para lo, e agora tes que vir cara a min. Sí. Vale, veña, sempre dá a volta, pillo, ponte para lo. Sí. Vale, e así tes que avanzar como marcha atrás. Eu vou avanzar desde o lado contrario e temos que evitar non chocar, Veña, dá volta, vale, sí, pillo? sí. De recú, De recú. Estás preparado? Sí. Dámoslle. Vale. 1, 2, 3, Conseguímolo, pillo! Vaya, non era tan difícil, Grazas. Moi ben, pillo, un aplauso para pillo. Para o martes danzarei como un peón sobre as puntiñas dos pés en calquera dirección. Bra! Veña, buá! Deixádeme pasar, que non podo parar de mirar. No verán coa calor, xiro como un ventilador. Moi ben, pillo, bravo. Chegamos ao mércores, ao chinquilimpé, a rediola. É o día da Mariola. O chinquilín que é? Pillo, a Mariola, non sabe xogar a Mariola? Non. A ver, pillo, ven. Ponte tras miña e ségueme. Mira, unha pata, dúas patas, volta. Telo claro, veña. Unha pata, outra pata, Bueno, máis ou menos, tres máis ou patas, menos. unha máis, outra pata e hai que dar a volta. Ven, pillo, ven. O esforzo é importante. Grazas. O xoves todo irá que nin pintado
cun chisquiño de coidado. Se vas pola costa abaixo e non podes poñer o freo, ai que mareo! Mareo. A ver, pillo, mareo. Sí. Imos xogar ao barco, que abalamos nun barco. Sí. Veña, ímoslo, vale? Sí. Primeiro por aquí, Oh. e logo por aquí, Oh. e logo por aquí, Oh. e por aquí. Oh. E agora, pola banda da Ló, ven unha onda moi grande que nos vai desprazar cara a Ló. ¡Ah! E outra para ali, ¡ah! E outra para ali, ¡ah! Ai, estou-me mareando un pouco. Vanme sair os bocatas. Moi ben, pillo, bravo! Grazas. O venres non podo parar quieta coa marcha en Z. Marcha en Z. Marcha en Z! E que é unha marcha en Z? Pillo a marcha en Z e camiñar facendo unha Z, como debuxando unha Z, mira, camiñamos así. Facemos un Z. Z. Z todo. A letra Z. Claro. Sí, que é Con unha Z. letra que fai así, que sei eu calé. Sí. Moi ben. Podo Moi facer ben, unha pillo, Z. bravo! Bravo, xa é sábado, non hai máis clase esta semana. Podo facer o que me dea a gana. Vivan as carreiras de saco! Carreiras de sacos. Veña, pillo, carreira de sacos. Dámoslle? Sí. Ready? Preparado? 1, 2, 3. Rápido, pillo, veña que chegas. Gañei. Sabedes se gañei? Sí, pillo, Sí. de ida e volta, bravo. Un aplauso. Son un fenómeno. O domingo dou paseos do revés. Que estupendo é camiñar sen pousar os pés. Camiñar sen pousar os pés. Iso non se pode facer, Sí que se pode, No, pillo. no. Con axuda, mas sí que se pode. Mírate, a ver. A min non me sae, mira. Non me sae. Non, pillo, porque a non ser que consigas levitar, pero non se trata diso. Mira, teño a solución. Colles da volta e pon as mans no chan. Pon as mans no chan e agora vasme dar os teus pés. E prepárate porque acabaste de convertir nunha carretilla. Que moi xeito de rematar sen os zapatos. Gastar. Aí está, pillo. Sí. Son un fenómeno total, Bravo, pillo, Sen pés moi nin ben. nada, vistes? Fixéchelo moi ben, pillo e colorín colorado. Este conto está rematado. Bravo! Bravo. Grazas, amiga, axudáchesme moito, De nada, pillo, foi un placer. Agardo que sí, que che axudara. Eu teño que marchar. Agur! Agora, amiga! Agur, amigos e amigas. Agur! Entón, como era a marcha en Z? Vistes que ben aprendín? E tamén sei facer a marcha en Z de recú. Iso xa é... E como se fai a parte da Z que me falta? Carai, pillo, véxote moi animado, Síntome leve como unha pluma. Que ben, pillo, xa non ves imposible facer o Camiño de Santiago, Non, non? se queres, podo facer o camiño de Santiago de ida e de volta. Ben, xa vexo que ben, cada vez estás máis animado. Esa é a actitude, pillo, esa é a actitude. Sí. Ben, amigos e amigas, e agora temos para vos, como todas as veces que nos conectamos, o tema dun libro misterioso, o conto misterioso, pillo. Sí, aquí o temos, o conto misterioso. Xa sabedes como vai o xogo, non? Nós damosvos unha pista e tedes que adiviñar o título. Ben, a pista deste conto misterioso é a seguinte. As protagonistas deste conto son dous animais da mesma especie e ademais son dous animais
que corren moito, a moita velocidade. Van polo bosque correndo a moita velocidade. Sí, e xa sabedes que se adiviñades o título deste conto, deste libro, e se ides adiviñando todos os títulos, teredes un billete que certificará que adiviñáchedes. E cando acumuledes todos, xa sabedes cal será o premio. Danche un bocata! A ver, si, igual, si, despois para celebralo comemos uns bocatas, pero que vos dan o título de fillo ou fillo de honra de lonxe de todo. Ratiño ou ratiño de lonxe de todo. É un titulazo, Ben, pois xa sabedes, este é a pista. Da mesma especie e corren moito. Moi ben, Carolina, pois xa estou preparado para facer o camiño de Santiago. Moi ben, fillo, así me gusta. Esa é a actitude. Ben, amigos e amigas, pois nós témonos que ir indo, porque temos que prepararnos para o camiño, que temos que facer quencemento, temos que ir inventando máis xeitos de E andar. facer bocatas un montón deles. Sí, Claro. claro, tranquilo, pillo, tranquilo. Pero antes de marchar, poderíamos cantar a nosa canción de lonxe de todo, non? Xustamente, pillo, xustamente, iso que che ia propoñer, que cantáramos a canción de lonxe de todo. Como estás tan preocupado polos bocatas, pois xa che digo que teas tranquilo, que imos ter bocatas abondo durante o camiño, iso non che a faltar, pillo. E agora, amigos e amigas, para despedirnos de todas e de todos vos, insistir en que estamos moi contento e moi contenta de estar con todas e todos vos, cantamos vos a canción de lonxe de todo. Lonxe de todo, Lonxe de todo, lonxe de todo, lonxe de todo está. Lúa de queixo, chuvia de contos, lonxe de todo nos nosos corazóns. E se algún día, lonxe de todo, e se algún día eu teño que marchar, onde eu vaya, comigo sempre virás.